Os xuvenís do Chantada non están no mellor momento de ánimo despois dos últimos resultados que os colocan prácticamente no descenso. Despois de saber que estamos casi descendidos, pois non é unha boa cousa para o equipo. O encontro contra a Seca non achegou o resultado desexado e agora son moi escasas as opcións que quedan para a salvación. Xogamos ben, tuvemos posesión do balón, o merecido sería a vitoria, pero nunhas xogadas de que nos desconcentramos, chegou un gol, despois ao final tamén nos anularon un e non podemos ganar. Temos que ganar todo, que algún rival que non haxa un arrastre e así podernos salvar. Quedan 2 partidos e o primeiro será esta fin de semana na casa e contra o Vilalonga. Na última xornada os xuvenís terán que medirse ante o Ourense. Os de Dani están a tentar concentrarse estes días nesa primeira cita co Vilalonga. E alá xa lle ganaramos 2-0 e intentaremos sacar os 3 puntos a ver se podemos. Vamos a afrontar con moita intensidade e intentaremos sacar nestes 2 partidos os 6 puntos que nos quedan. Pola súa banda, o equipo cadete, campeón de Liga, tamén se sumou aos malos resultados e ven de ser eliminado da Copa ao perder por 0-2 ante o Verín. Con este resultado pois xa quedamos en opcións de clasificarnos. Ao contrario do que pasou ante o Bosco, que foi unha derrota que nos deixou mal sabor de boca, pois outro día creo que foi todo o contrario, enfrentámonos a un equipo moi bon que viña con toda a súa artillería, por así decir. Nos tiñamos incluso 6 baixas que se aumentaron en 2 máis ao longo do encontro, viñamos nunha cantidad moi mermada de efectivos, a maiores fixo moitísima calor que tamén afectou, pero a pesar deso demos a cara en todo momento, creo que traballamos ben o partido, e, a pesar de que o resultado foi adverso, neste caso a derrota pois valórase de maneira positiva. Pese a estar fora das opcións de competir pola Copa, os de Juan quedanlle aínda 2 partidos que tomarán a modo de preparación para o que ven por diante. Véñenos de maravilla porque dentro de 3 semanas comeza a fase de ascenso e iso fará que non deixemos de competir en ningún momento e como tal os debemos afrontar co obxectivo de xogar e disfrutar como sempre e a maiores pois preparar ese play-off de ascenso e intentar recuperar xente que a verdade que nas últimas semanas por uns ou outros motivos estamos algo xustiños de efectivos e esperamos chegar enteiros á fase.